valeiros, pois, bueno, agora mesmo pois estexan vendo, pois empezan a verse recompensados, non? Temos moito potencial e temos que desenvolver moitas actividades. Eu coincidín con Fernando na súa adega e nunha visita, cando tamén comenzábamos desde Turismo de Galicia a fomentar pois visitas ás bodegas ou o turismo, creo que eran nas primeiras xornadas que facemos de portas ás ventas nas rutas dos viños de Galicia e é certo que ese foi un momento de hai 15 anos probablemente, estaba comezando todo. Sodes os 4 casos de éxito, a verdad que para nós, para o Turismo de Galicia, é unha satisfacción e un orgullo que tiredes por o turismo, sobre todo porque é unha actividade que está moi pegada á terra, que fai que o territorio se desenvolva e que cada territorio vitivinícola poida transmitir as súas características. Eu, por nacemento, coñezo máis Valdeorras, ten probablemente un elemento moi característico que son as covas, como ben sabe Simón, e as covas é algo que para nós, que probablemente o vexamos como algo común, pois é algo extraordinariamente fascinante para os que nos visitan. Os lagares en Monterrey, os lagares rupestres, en Chantada, no Miño, pois aí o camiño de inverno, que tamén pasa por aquí, pero ten unha paisaxe especial, porque esa subida desde Belesada hasta Chantada é impresionante, ou a Ribeira Sacra do Sil, en Doade. Eu creo que agora mesmo dicir que os viños galegos están a un nivel elevado é unha obviedade, e dicir que cada vez as elaboracións son mellores, pois tamén é unha obviedade. Todo este patrimonio, desde Turismo de Galicia vimos que podíamos apoiar